Que tal, saudos? Prisión provisional para 5 dos 12 detidos o martes no operativo antidroga levado a cabo en varios puntos do Salnés. Este xoves prestaron declaración ata a última hora da tarde nos xulgados de Vilagarcía. Ampliamos de contado xusto despois dos titulares. A Asociación de Xubilados e Pensionistas de Boiro acusa o alcalde de querer boicotear o seu proxecto de construción da residencia. Dende o colectivo insisten ao rexedor que faga cumprir o acordo plenario de maio de 2020 no que se aprobou a posta a disposición da Xunta dos terreos necesarios para a construción desta infraestructura na zona da Cachada. O Concello de Poio e a Xunta asinan un convenio para a creación dunha nova estación de bombeo no municipio. Está orzamentada en 4,1 millóns de euros, dos que o goberno galego asumirá o 80%. As arcas municipais asumirán o 20% restante. A conselleira do Medio Rural solicita ao Ministerio de Agricultura que inclúa o mildeo nas enfermidades subvencionables polos seguros agrarios. Anunciouno a titular deste departamento nun viñedo de Ribadumia estragado hai uns meses por unha treboada. O goberno galego acaba de ampliar as axudas a estes seguros, acadando os 11 millóns de euros para fomentar a contratación de pólizas agrarias. A de Manolo Rivas será a traxectoria que este ano homenaxeará a Festa dos Libros de Pontevedra. A cita desenvolverase do 3 ao 5 de xullo coa figura do coruñés como autor destacado. Nesta novena edición pasarán pola carpa da Praza da Frería Manuel Loureiro, Manuel Javois, Arancha Portavales, Ana Romaní ou Alfredo González Ruibal, entre outros. En Ribeira deseñou un amplo abano de actos para celebrar a vindeira fin de semana o Día do Orgullo. Un dos actos centrais terá lugar o venres cun acto institucional no novo auditorio no que se homenaxeará a Ana Lampón Gude e Elena Rego Fernández. Esta fin de semana, xa saben, Ruada das Gotas tamén en Ribadumia celebrando o orgullo dende o rural. Están vendo as novas do día. Comezamos. E imos antes de nada coas novidades no marco da última operación contra o tráfico de drogas desenvolvida no Salnés. Prisión provisional para 5 dos 12 detidos o martes no operativo antidroga levado a cabo en varios puntos do Salnés. Este xoves prestaron declaración ata a última hora da tarde nos xulgados de Vilagarcía. Decretouse tamén liberdade provisional con comparecencias mensuais, retirada de pasaporte e a prohibición de sair de España para outros 4 dos detidos. Pros 3 restantes declarouse liberdade provisional sen fianza e sen ningunha das medidas impostas aos outros detidos. Os arrestos tiveron lugar o martes nun dispositivo que se saldou cun home falecido en Cambados polo disparo presuntamente dun policía. O falecido era un dos investigados en relación co tráfico de drogas. Este caso tamén estivo moi presente ás portas da sede xudicial Vilagarcía. Familiares e amigos do falecido, un varón de 31 anos, acudiron con pancartas con mensaxes como "policía asasino" ou "non morreu, matárono". Estes feitos pola súa banda están sendo investigados pola Garda Civil. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Gran susto este xoves ao mediodía en Boiro, no Instituto da Cachada. Un alumno dese centro de 16 anos resultou ferido ao engancharse cun dos ferros do valado metálico do recinto, carón das pistas deportivas. O rapaz achegouse ata ese punto para recoller a súa mochila e, por razóns que se descoñecen, quedou enganchado, sufrindo un corte de consideración nun dos seus brazos. O mozo tivo que ser trasladado en ambulancia ao centro de saúde da localidade para ser atendido. Logo foi evacuado
o Hospital do Barbanza. Ata o Instituto da Cachada tamén se desprazou o helicóptero medicalizado H3 con base en Santiago, aínda que finalmente non chegou a intervir. Arde un coche en Pontevedra cando circulaba pola rúa José Malvar. Foi ao redor das 8 da mañá deste venres e precisou da intervención dos bombeiros para sufocar as lapas. Finalmente só quedou afectado ese turismo, a pesar de que se detivo nunha zona con outros vehículos aparcados. No marco da intervención foi necesario cortar o treito da rúa entre o semáforo e a rotonda. No dispositivo despregado participaron os bombeiros e efectivos das policías local e nacional. Novo convenio de colaboración entre o Concello de Poio e a Xunta. As dúas administracións colaborarán para a creación dunha nova estación de bombeo no municipio. O proxecto foi aprobado a semana pasada no Consello do Goberno galego. Está orzamentado en 4,1 millóns de euros, dos que a Xunta asumirá o 80%. O 20% restante sairá das arcas municipais. A Xunta e o Concello de Poio colaborarán para construir un tanque de tormentas e un novo sistema de bombeo no municipio. A intervención suporá un investimento de 4,1 millóns de euros e permitirá mellorar a xestión das augas residuais e reducir o impacto das chuvias intensas. Ven a ser como a parte integral do eido do saneamento, donde Poio vai quedar preparado de aquí a moitísimos anos en momentos cruciais como son estos, donde podemos ver que tanto podemos ter unha prolongación de moita seca como de repente nos poden vir unhas treboadas tremendas, e o que non podemos permitir é que ao final as depuradoras non sexan capaces de facer o seu traballo debido a que non temos un control anterior. Que cando o teu concello medra, tes que ir a par coas infraestructuras, porque senón as consecuencias despois son fatales. Hoxe o vimos a demostrar e é algo que me cansarei de repetir, decir, é fundamental o feito de que toda a veciñanza valore as inversións que se fan en saneamiento. Por qué? Porque eso se traduce en que as consecuencias e os resultados... Parte da actuación desenvolverase no lugar de Recheo. Aquí construirase un tanque de tormentas soterrado dirixido a almacenar temporalmente os excesos de caudal das chuvias intensas. Terá unha capacidade de 618 metros cúbicos por hora e reducirá o risco de verteduras. E vai supoñer, pois, por un lado, eficiencia no tratamento das augas e, polo tanto, eficiencia no que é a calidade das augas da ría, pero tamén dende o punto de vista económico, porque vai supoñer que estes tanques de tormenta vayan aliviando de maneira paulatina e tamén ter un aforro dende o punto de vista do consumo eléctrico. En canto ao novo pozo de bombeo construirase na barca, as instalacións permitirán recoller e impulsar as augas procedentes da rede e das zonas rurais próximas cara ao novo sistema de depuración. 15 millóns de euros de obras, en este caso comprometidos nese novo contrato da auga do Concello, que nos vai a completar o 100% de todas as zonas de saneamiento e a mellora e reposición de servicios, xunto con 8 millóns de euros, en este caso, de convenios coa Xunta de Galicia para estes dous tanques de tormenta. Eso é o que traduce que, en este caso, creo que Poio vai a poder presumir de ser un dos concellos de Galicia óptimos e que pode, como moita xente di por aí, que se encontra na champion do saneamiento e das calidades dos seus servicios. Segundo o convenio asinado esta mañá, Augas de Galicia asumirá o 80% do custo, o 20% restante sairá das arcas municipais. O proxecto contará ademais con financiamento europeo a través dos fondos FEDER 2021-2027. A Asociación de Xubilados e Pensionistas de Boiro acusa ao alcalde de querer boicotear o seu proxecto de construción da residencia, unha actuación para eles prioritaria e que veñen demandando dende hai tempo. Dende o colectivo insisten ao rexedor que faga cumprir o acordo plenario de maio de 2020 no que se aprobou a posta a disposición da Xunta dos terreos necesarios para a construción desta infraestructura na zona da Cachada. A Asociación de Xubilados e Pensionistas de Boiro acusa ao alcalde Xosé Ramón Romero de querer boicotear o seu proxecto de construción da futura residencia para a localidade, un proxecto polo que levan pelexando dende hai anos.
Dende o colectivo entenden que o rexedor non fai todo o que está nas súas mans por materializar este proxecto, incumprindo mesmo un acordo plenario de maio de 2020, no que se aprobou por unanimidade de todos os grupos políticos a posta a disposición da Xunta dos terreos necesarios para a construción desta infraestructura na zona da Cachada. O alcalde de Boiro está boicoteando a Asociación de Jubilados de Boiro. Por qué? Porque no ano 28 de maio de 2020 foi ofrecido estes terrenos e aprobado en pleno por aplastante maioría, ofrecido estes terrenos, para que puxera a disposición da Xunta de Galicia para facer aquí a residencia. En vez de trasladar, de poñer os terrenos a nombre da Xunta de Galicia para obligares a facer a residencia, resulta que se lle ocurriu poñer esta valla pos cans. Entonces, eso en primeiro lugar. Os acuerdos dos plenos son de obligado cumprimento po alcalde. Van 6 anos e non fixo nada. E nós temos que colaborar tamén co alcalde para que nos axude a que isto se poña en marcha, porque sin o alcalde en Boiro non creo que se poda facer nada. E toda a asociación está peleando para que se consiga, por exemplo, isto, que estamos luchando por él. Sen querer entrar en polémicas, dende a entidade entenden que como así houbo interese dende o Concello na rápida posta a disposición dos terreos para a residencia de Agadea no Saltiño, se faga o mesmo coa que eles plantexan, de máxima prioridade para o municipio. Todo o que veña é necesario. Eso creo que vai para tratalo Alzheimer, e desgraciadamente o Alzheimer é unha enfermedade moi mala e convén que haxa eso. Non estamos contra eso. O que queremos, xamos referencia aí, que a agilidade que lle puxo os terrenos a esa, tamén porque non o pon para a residencia, que é moi necesaria a residencia en Boiro, porque a xente estuvo traballando no mar toda a vida separando da familia e resulta que agora que cando se jubila necesita unha residencia, ten que ir para Lugo, Ourense, a volver, continuar separado da familia. Eso non ten sentido. Un gobernante ten que ter ollos. E cuidado, tamén os pide aos ciudadanos con todos os respetos que a calidade dos políticos tamén depende deles, porque hai que saber elegir. Os traballadores do Conservatorio Elemental e a Escola de Música de Cambados denuncian as súas condicións laborais, falan dunha situación de precariedade coa actual empresa concesionaria que presta este servizo. Entre outras cuestións, denuncian que teñen contratos fixos discontinuos por 9 meses ao ano, onde só se computan as horas de clase. Quedan fora as horas de titoría, audicións ou probas de acceso. Reclaman unha serie de melloras nas súas condicións, como contratos de 10 meses con un de vacacións, 3 horas adicionais a semana maiores das de clase e melloras salariais. O servizo mantense nestes momentos prorrogado. Foi licitado no 2019 e caducou no 2024. A intención do Concello é sacalo a licitación de cara ao vindeiro curso. Dende a CIGA, entre tanto, reclaman a remunicipalización do servizo. Este é o traballo que fan todos os conservatorios tamén, por facer unha comparativa tamén co resto dos conservatorios da provincia e da Xunta, fan este traballo e nós, como en moitas outras situacións, esta situación é lamentable, precaria e pasan os anos, o mundo cambiou, o mundo mudou, cada vez é máis, todo custa máis, que o sabedes todos que estamos aquí, e a nosa situación laboral e os nosos dereitos pois non melloraron nin o máis mínimo, por eso tamén estamos aquí. O idóneo sería que se remunicipalizara o servizo. Eso sería o que teria que acontecer, porque efectivamente é un servizo público. E nós, dende a CIGA, non só no caso da Escola de Música de Cambados, senón calquer servizo municipal que está privatizado, o que significa inmediatamente que está precarizado. É dicir, se comparamos os salarios que teñen os profesores e as profesoras do Conservatorio de Cambados comparado con calquera que sexa municipal, que sexa un servizo estrictamente municipal, como pode ser o de Vilagarcía, ou con calquera que sexa da propiedade da Xunta de Galiza, que son os conservatorios todos profesionais, evidentemente os salarios son totalmente diferentes. E a Xunta saca a licitación o servizo de limpeza do Hospital do Barbanza por un importe de máis de 940.000 euros, cunha vixencia do contrato dun ano. As empresas interesadas terán de prazo ata o vindeiro 14 de xullo para presentar as súas ofertas. A superficie que se deberá limpar, desinfectar e descontaminar afectará a todas as dependencias interiores e exteriores do complexo hospitalario, ao redor duns 15.000 metros cadrados, sumando todas as plantas do edificio. O contrato tamén incluirá a separación,
xestión, recollida e transporte dos residuos e o servizo de lavandería, entre outros. Imos agora cunha información de servizo na Pobra. Este vindeiro luns, día 22, a estrada dos Areos, no treito que dá acceso á zona comercial na que se atopan varios supermercados, permanecerá cortado o tráfico debido aos traballos de pavimentación que se levarán a cabo nese vial. A actuación está previsto que se realice entre as 7 da mañá e as 7 da tarde, polo que durante ese tramo horario non se poderá circular nin estacionar nese treito da estrada. Coa fin de garantir a mobilidade e minimizar as incidencias no tráfico, os accesos alternativos realizaránse pola zona de Venecia e pola parte posterior da antiga discoteca Boomerang. Tanto a circulación como accesos a aparcadoiros e os establecementos comerciais da contorna deberá efectuarse por estas vías alternativas mentres duren os traballos. A actuación permitirá mellorar o estado do firme e as condicións de circulación nunha zona que rexistra unha importante afluencia de vehículos ao longo de todo o ano. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, coñecemos máis detalles da Festa dos Libros de Pontevedra, que este ano rende homenaxe a Manolo Rivas. Pois aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Carlos Fontán xa é oficialmente o novo presidente da Asociación de Jóvenes Empresarios de Pontevedra. A entidade presentou este venres a súa nova xunta directiva, que chega ademais con novos obxectivos estratéxicos: medrar como asociación e rexuvenecer a súa base social, lograr maior participación dos asociados, facer da entidade unha plataforma de crecemento empresarial, consolidala como referente en emprendemento e asociacionismo e reforzar a súa implantación territorial. Son algúns dos puntos marcados na súa folla de ruta. Neste camiño, Fontán estará acompañado por Alicia Devesa como secretaria, José Ramón Vila como vicepresidente primeiro, Ceferino Nogueira como tesoureiro e Valeria Giraldez e Iago González como vogais. AGE es red de contactos, es un espacio de oportunidades y queremos que todos los jóvenes hasta los 45 años encuentren en nosotros esa inspiración y esos no mentores, pero esas personas que les puedan acompañar y hacer crecer sus proyectos o sus negocios. Nuestro compromiso es sencillo, es estar más cerca de los emprendedores, escuchar sus necesidades y ofrecer respuestas útiles, prácticas y adaptadas a los desafíos actuales. Hoy por hoy, vosotros y vosotras asumís una responsabilidad de aquellas personas que os precedieron, haciendo exactamente lo que mantiene una sociedad y un tejido productivo. El relevo, esa palabra, no es simplemente sustituir a unas personas por otras, sino la continuidad de un proyecto colectivo que sigue vivo. Sois la nueva generación de esta provincia, quienes decidiréis además cómo llevarla un poco más allá. Cuando compartes experiencias con otras y tejes alianzas, realmente cuando participas en espacios de diálogo y formas parte de una organización que representa sobre todo intereses que adquiere una dimensión mayor, el asociacionismo desde luego nos permite transformar las necesidades individuales en propuestas colectivas, ¿no? Yo creo que nos permite también, además, que la voz de miles de empresas sean escuchadas con más fuerza, ¿no? Y además también, diría yo, nos permite compartir conocimiento y generar oportunidades. Noticia que xa víamos nos titulares, a Conselleira do Medio Rural solicita ao Ministerio de Agricultura que inclúa o mildeu nas enfermidades subvencionables polos seguros agrarios. Anunciou uno a propia Conselleira nun viñedo de Ribadumia estragado hai uns meses por unha treboada. María José Gómez destacou a importancia de que os viticultores protexan as súas producións das inclemencias meteorolóxicas. O Goberno galego acaba de ampliar as axudas a estes seguros, acadando 11 millóns de euros para fomentar a contratación de pólizas agrarias. Galicia e outras comunidades únense para reclamarlle ao Ministerio de Agricultura que inclúa o mildeu dentro das pragas subvencionables polos seguros agrarios. Que se inclúa, por exemplo, estamos aquí en Rías Baixas, o mildeu dentro das enfermidades, das pragas subvencionables dentro dos seguros agrarios. Porque, explica a conselleira, nestes momentos viñedos con mildeu poderían quedar excluídos de recibir compensacións ante estragos meteorolóxicos. Co cal o propietario, a maiores de ter esa merma na súa colleita, pois ten que seguir tratando periódicamente para que o mildeu non afecte, porque senón pois non lle cubriría a
o outro dano, non? Declaracións da titular de Medio Rural dende un viñedo de Ribadumia afectado hai uns meses por unha treboada. María José Gómez destacou a importancia de que os viticultores protexan o seu con seguros agrarios. Nesa liña destacou que o goberno galego acaba de ampliar as axudas a estas pólizas. Sacamos unha axuda, unha subvención de 9,5 millóns de euros que vimos de ampliar. Esta mesma semana se publicaba no DOGAS a ampliación de 1,5 millóns de euros, é dicir, que unha aportación de 11 millóns de euros de fondo propio para axudar aos gandeiros e agricultores e viticultores pois que se animen a protexer as súas producións cos seguros agrarios. A conselleira destacou incremento nas achegas neste ano porque indicou tamén aumentou a demanda de seguros agrarios. Unha demanda que medrou un 75% na convocatoria anterior. Teño que dicir que hai 38.000 pólizas, había no ano 25 38.000 pólizas con un capital asegurado de 1.200 millóns de euros. Seguros que achegan tranquilidade e estabilidade aos viticultores, como no caso deste viñedo. Polo máis de marzo ou así, que é unha granizada, algo que non se pode controlar, e, bueno, estropeou bastante os viñedos. Suerte que temos contratado un seguro agrario xa dende fai 4 ou 5 anos e, bueno, eso, o perito dixo que había un 69% de afectación, que volverá antes da vendimia a valorar como está o estado das cepas e dos racimos para facer unha última avaliación e depois concretar o abono que nos vai a facer. O alcalde de Ribadumia animou a veciñanza a contar con estas garantías nas súas parcelas. O rural que poida ter esas garantías para as súas producións, pois sempre é interesante. As condicións meteorolóxicas en moitos casos pois marcan precisamente as diferencias, estar protegidos, pois creo que é importante. Por lo tanto, traballar nese sentido pois creo que é unha responsabilidade tamén e sobre todo tamén unha axuda moi importante. E a Consellería, neste caso de Medio Ambiente, vai levar a cabo un proxecto piloto en varias praias de Galicia, entre as que se atopa a do Cruceiro, en pleno centro urbano do Porto do Son, para que sexan máis inclusivas. Así, instalaránse estructuras climáticas sostibles e integradas na paisaxe que servirán de refuxio para as persoas con problemas de mobilidade en casos de condicións climáticas adversas. O obxectivo é que poidan entrar en funcionamento o vindeiro mes de xullo. O proxecto conta cun orzamento duns 85.000 euros e intégrase no marco da Lei de Xestión e Ordenación Integrada do Litoral de Galicia. Ademais da do Cruceiro, no Porto do Son, instalaránse tamén estas estructuras climáticas sostibles nas praias da Ladeira en Baiona e na da Area en Viveiro. E campaña do Concello de Pontevedra para mellorar a clasificación dos residuos urbanos. O lema é o novo é separar. Elevará a rúas información e xogos sobre as 5 fraccións de lixo. Ademais, a iniciativa porá un foco especial no uso correcto do colector marrón. A intención é axudar a cidadanía a distinguir correctamente os distintos tipos de colectores e separar os residuos de forma axeitada nos seus fogares. Ten un obxectivo moi claro que é mostrarlle á cidadanía como separar correctamente. O colector marrón, aínda que xa está implantado nalgúnas rúas, non está, en moitas das rúas non está implantado e hai certas dúbidas sobre a súa utilización. A xente xa sabe dos composteiros comunitarios, sabe dos contedores que había os 4 fraccións, a amarela, a verde, a azul, que é o cartón, e o resto, pero agora queremos profundizar máis sobre os biorresiduos. Con isto buscase tamén facer fronte á problemática da presenza de impropios ou o que o mesmo o lixo depositado no colector que non lle corresponde. Para acabalo, a campaña sairá á rúa o Grande instalando de forma moi visible os colectores correspondentes ás 5 fraccións: papel cartón, envases, vidro, biorresiduos e fracción resto. Xunto a eles habilitarase unha carpa onde se ofrecerá material informativo detallado sobre o proceso de separación e a compostaxe.
tarde. Proporase un xogo a quen se achegue, unha ruleta de cores con preguntas onde os participantes terán que demostrar os seus coñecementos sobre en que colector debe ir cada tipo de residuo. Todas as persoas que participen recibirán un agasallo consistente en merchandising da campaña e material extra de apoio para reforzar a idea da reciclaxe na casa. A iniciativa comezará o luns día 22 na Praza de Ourense entre as 10 da mañá e as 2 da tarde, horario que tamén terá o martes no mercado. Os días 25, 26, 29 e 30 estarán de 5 da tarde a 9 do serán na pasarela na Praza de Europa de Monteporreiro, na Praza de España e no Parque da Constitución de Campolongo. A campaña retomarase despois do verán. De xeito paralelo, desenvolveránse varias accións en redes sociais centradas no correcto uso do colector marrón. Ribeira deseñou un amplo abano de actos para celebrar a vindeira fin de semana o Día do Orgullo. Un dos actos centrais terá lugar o venres cun acto institucional no novo auditorio no que se homenaxeará a Ana Lampón Gude e Elena Rego Fernández. Ribeira celebrará a vindeira semana o Día do Orgullo cunha ampla e variada axenda de actividades, ademais de seguir na senda de visibilizar os colectivos que o conforman e defender os seus dereitos, abogando por unha sociedade máis igualitaria e máis xusta. Poñer en valor pois o que é ese Día do Orgullo LGTBI que se ven celebrando pois xa no noso concello desde fai moitos anos con un lema que creo que ademais é moi bonito e moi resultón e que dende logo pois a nós nos enche de orgullo celebrar as persoas, pensen como pensen, sexan como sexan e sintan como sintan. Os actos arrancarán o venres 26 de xuño cun acto institucional ás 12 da mañá no Auditorio Municipal, cunha homenaxe a Ana Lampón Gude e Elena Rego Fernández. Unha homenaxe a dúas mulleres que reflexan, non, o que é pois ese orgullo de ser persona e de disfrutalo e de celebralo como son pois Ana Lampón Gude e Elena Rego Fernández. Son veciñas do noso municipio e a elas pois este ano lle queremos adicar este día do orgullo e no que nos sentimos pois orgullosos tamén do boas persoas que son. Ese mesmo día, ás 8 na Praza do Concello haberá o Festipops. O sábado 27 na Praza Porta do Sol actuarán Silvia Superstar ás 8 da tarde e Broken Pitch ás 10. Os actos terán continuidade domingo 28 cunha sesión vermú con Dani DJ na contorna do Parque de García Ballón á 1 da tarde e pola noite a partir das 9 coa proxección do film Elisa e Marcela na Praza do Concello. O colofón a esta programación especial co gallo do Día do Orgullo terá lugar o día 5 de xullo ás 8 da tarde no Auditorio Municipal, coa reedición do concerto Grandes Iconas da Orquestra Sons. As entradas para esta actuación seguen á venda na páxina web www.ataquilla.com e tamén na Oficina de Atención Cidadá na Casa do Concello. A de Manolo Rivas será a traxectoria que este ano homenaxeará a Festa dos Libros de Pontevedra. A cita desenvolverase do 3 ao 5 de xullo coa figura do coruñés como autor destacado, pero non vai ser o único. Nesta novena edición pasarán pola carpa da Praza da Ferrería Manuel Loureiro, Manuel Javois, Arancha Portavales, Olga Novo, Ana Romaní ou Alfredo González Rival, entre outros. En total serán un cento de autores os que participarán nas diferentes actividades da cita que prepara faladoiros, mesas redondas, sinaturas e presentacións de libros. Haberá propostas para todas as idades, tamén pro público infantil. Ademais, nesta carpa da Ferrería estarán 13 librarías da cidade e unha editorial. Unha gran oportunidade para gozar da mellor literatura. En realidade pensamos, como facemos para que a xente non se nos escape á praia durante toda a fin de semana? Eu creo que quen se arrisque pois vai ter unha fin de semana para deixar a praia para o resto do verán, non? Porque vamos ter, ademais da trayectoria destacada, como vos decía, presentacións de libros, a mesa sobre Begoña Camaño, vamos ter un enfiando lecturas para ir guiándonos dun xénero a outro alrededor dun determinado asunto, hai propostas editoriais diversas, ou temos outra vez o vermú literario de Pinto e Maragota. Creo que é unha cita tan consolidada que fai o milagre de que días de moitísimo calor este todo petado de xente
que, bueno, que xa é unha tradición. Non vou dicir que case como a Feira Franca, pero bueno, que sí, que a xente está agardando pola Festa dos Libros. Nosos libreiros, pois eu tamén, por suposto, porque é moi bonito contactar así máis directamente cos autores, coa xente, é como estar noutro mundo. Cambados conmemora o Día do Yoga no municipio. Vais a organizar unha intensa xornada alrededor desta disciplina pensada para todos os públicos e para todos os niveis. A iniciativa vai celebrar o vindeiro día 27 na Fundación Manolo Paz. A idea é crear ali un punto de encontro entre amantes do yoga e mesmo persoas que nunca o practicaran, pero que estean interesadas en adentrarse neste mundo. Coa xornada preténdese crear sinerxías entre distintos grupos, centros especializados e instructores. O Día do Yoga en Cambados arrancará ás 10 da mañá co primeiro dos obradoiros. En total, 6 propostas que se irán desenvolvendo ao longo de todo o día ata a última hora da tarde. Tamén haberá opción de xantar ali ou mesmo levar comida da casa. Para participar non hai que facer inscripción previa, abonda con presentarse na Fundación 15 minutos antes de cada unha das actividades. Todas as propostas son de balde e contan co apoio do Concello. O obxectivo de organizar esta xornada é o de dar a coñecer diferentes estilos de yoga aos veciños de Cambados ou xente que se queira achegar e, ademais, dar a coñecer tamén outros estudios que haxa por esta zona do Salnés e diferentes profesores, non? Vai haber aulas de balde, de diferentes estilos de yoga, como poden ser yin yoga, vinyasa, meditación, outra de mindfulness, incluso yoga en familia, así que vamos a dar cabida a todos os públicos, xente que practicara anteriormente, xente que non sabe moi ben de que vai isto do yoga. O que se busca é unha xornada de promoción da saúde e do benestar físico e mental en armonía. E, ademais, ten un aliciente importante que é que se vai celebrar en un entorno privilexiado, en un entorno máxico, que é a Fundación Manolo Paz. Imos facer unha xornada de benestar en torno ao yoga, nun espacio rodeado de arte e de natureza, que vai ser realmente un marco incomparable. Creo que, ademais do propio beneficio que o yoga ten en si mesmo, atrévome a aventurar que o entorno vai dar un plus, seguramente, non? Fin de semana de raíces en Ribadumia. O Auditorio Municipal acolle este sábado a terceira mostra de fin de curso de varios centros artísticos da nosa contorna. Entre eles, o local Chasé, que xoga na casa, xunto con Pol Sport Salnés e a Saleta Danza. Raíces está dirixido por Eva Lede, co fío conductor de 2 galegos que se coñecen no sur de España e que comezan unha viaxe alrededor do mundo unidos pola música e a danza. Descobren novas culturas, emocións e formas de vivir ata comprender que, por moito que un viaxe, as raíces sempre nos levan de volta a casa. Para este sábado hai programadas 2 funcións, ás 5 e ás 7:30. As entradas no propio despacho de billetes do Auditorio de Ribadumia teñen un prezo de 7 euros. Imos cuns apuntamentos deportivos, comezamos por vela. Máis de 20 embarcacións tomarán parte este sábado na 26ª edición da regata Ramiro Carregal Rei, Gran Trofeo Faro de Corrubedo, que organiza o Club Náutico de Portosín en colaboración coa Real Federación Galega de Vela e o Club Náutico Deportivo de Ribeira. A saída está prevista para as 12 da mañá dende a bocana de entrada ao Porto Deportivo Sonense, para posteriormente completar un percorrido dunhas 22 millas náuticas en dirección sur, cara a Ría de Arousa, ata chegar ás inmediacións do Náutico de Ribeira, onde estará situada a liña de meta. A regata completarase o domingo cunha saída polo interior da Ría de Arousa nas inmediacións de Ribeira do tipo Barlovento-Sotavento. Na regata participarán barcos pertencentes ás 3 categorías: regata cruceiro, regata e cruceiro. Entre os favoritos a levar a victoria final na proba están o Siradella, o Draco ou o Bon Terceiro, vencedor da xeral absoluta en 2025. Tamén parten como favoritos o Ciralla Primeiro ou o Unus.
E Boiro será sede un ano máis do Depor Campus. A actividade coa que colabora a Escola de Fútbol Municipal do Concello de Boiro terá lugar nas instalacións municipais de Vistalegre entre o 13 e o 17 de xullo en horario de 10 a 2. Como en edicións anteriores, a finalidade desta actividade é que os participantes aprendan a desenvolver a coordinación a través de xogos e traballar fundamentos técnico-tácticos de fútbol. Está dirixida a rapazada de entre 6 e 14 anos. Dende o Concello, que colabora con esta actividade, agradecen o bo traballo que realiza o Deportivo da Coruña e a Escola de Fútbol Municipal neste campus, que contribúe a fomentar o deporte base e os valores que veñen implícitos coa práctica da actividade deportiva. Pois así rematamos, pero seguimos en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí, pasen bo fin de semana.